Que tal, como están? Benvidos. Saben que o vindeiro día 26, 26 deste mes de maio, temos de novo unha cita coas urnas despois de que... Hai un mes eh, tibéramos eh, que acudir tamén ás eh, eleccións xerais, neste caso. Agora imos acudir ás urnas para algo, podemos decir, máis cercano. Imos poder elixir os cidadáns, os nosos representantes nas corporacións municipais, eh, nos nosos eh, concellos. Así que queremos achegarnos os candidatos que se presentan en Santiago. Teremos un debate cos candidatos dos partidos que agora mesmo xa teñen representación nesa corporación, pero tamén queremos coñecer os que, de momento, non teñen esa representación. E os imos falar con Xoan Vascuas, que é o candidato de Compromiso por Galicia. Xoan, benvido, moi boas. Hola, no, moi boas, moitas gracias. Bueno, é Xoan que é unha cara coñecida xa, de, en Santiago, no mundo da, da política, xa, xa foi vostede secretario de Compromiso por Galicia, logo, non sei se dicir que estivo un pouquiño desaparecido, digamos, sí, sí, está ben, e volviu outra vez a palestra, pero a palestra de verdade, sí, como claro. candidato. Entón, bueno. Non sei que, que pasou nese período, ou se volve vostede renovado, ou co, que podemos dicir? Pois o que aconteceu foi que, despois de cinco anos traballando como secretario xa de compromiso, pois eh, entendíamos que era positivo que houbera unha certa renovación no, na dirección do, do partido, non? E, eh, e ademais que iso pudera significar ao mesmo tempo como unha sorte de reseteo de compromiso, non? Así que, eu, como non son un amigo de quedarme apoltronado, pois decidín eh, dar un paso ao costado e votei durante un ano aproximadamente sin participar en política. Os compañeros da agrupación local de Santiago, me pedironme se podía votar unha man e desde ese momento pois empecé a colaborar, e pouco a pouco pois eh como se di habitualmente por Santiago, sobre todo de noite, vanteliando, vanteliando <laughs> e terminas de candidato. E un deixase liar ao final. Eu son moi facilón para estas cousas, sí, verdade, porque ademais eh agora falando un pouco máis en serio, hmm. se si un ten un mínimo concepto, unha mínima noción do que a responsabilidade, sobre todo a responsabilidade para cos teus conveciños e conveciñas, pois é normal que termines implicándote. E ademais é que eu, inda por riba, explico estas cousas aos meus alumnos. Mal exemplo se faría se eu lle explico aos meus alumnos e as minhas alumnas como eh, é a política, a necesidade de participar en política e non dar o paso a facelo na política partidaria. Bueno, entón, voste, finalmente, inda que se deixara liar, haberá algún motivo moi concreto polo que queira ser candidato e lle gustaría neste caso ocupar ese ese posto de alcaldía. Un un motivo só non, eh hai varios, non? Uh -huh. O primeiro evidentemente é poder servir ao noso Concello e poder devolverlle a Santiago todo o que Santiago me deu a min particularmente e que deu a xente da miña xeración, non? porque ademais somos a primeira xeración que efectivamente accedeu de forma eh, masiva a educación democrática non? e que ademais bueno, pois, que empezou a disfrutar dos equipamentos infantís que antes non había por Santiago adiante e por tanto eh, comezou a participar activamente na vida social que se podía vivir na infancia e na adolescencia. Non? Dito isto, que tamén logo que pasou o tempo pude informar miña vida aquí, traballar aquí, non? e iso tamén son un privilexiado, non? ser daqui, traballar aquí, eh, do que me gusta, son bastante privilexiado. E logo tamén miña formación en área da, da política, consecuentemente, pois pues eu quero retribuirlle a, a cidadanía todo aquilo que eles me deron anteriormente. Non? Logo tamén, porque teño un compromiso, vale, a, a redundancia, un compromiso ideolóxico co, co galeguismo, e quero expresar ese compromiso tamén na participación da política municipal. Uh -huh. Bueno, decía eu que queremos achegarnos a todos os candidatos, de feito, fixemos unha, unha invitación absolutamente a todos os representantes para que estiveran aquí neste plató ao longo destes días, de alguna maneira, voste aceptou eh, vir. Eu pregunto, mm, en comparación cos outros grupos que xa teñen representación, por iso vimos facer un debate un pouco aparte, porque son estas cousas da política que están como un pouco medidas, non? Sí. Así, desa maneira. Vostede veríase dentro desa corporación, sí. conjuntamente con cos, cos partidos que podemos dicir que son máis máis habituais ou sí, partidos históricos. No, sí, ademais eh, non teño, no? si bien non teño ningún tipo de rubor de far con toda claridade. claridad. Eh, creo que é evidente que unha forza política que ten por obxectivo eh, eh Entrar na corporación dificilmente o poderá facer tendo alcaldía. Deuse no caso excepcional hai 4 anos, mm. pero non é o habitual, nin o frecuente, nin moitísimo menos. Nos estivo incorporarnos a incorporación, a corporación ¿Con municipal, mm -hmm. eh, e facelo tamén intentando ser a chave para resolver distintos problemas que poden afectar ao conjunto da cidadanía de Santiago, da no, peciñanza de Santiago. E queremos facelo tamén a través do diálogo, da concertación e do acordo porque tal e como se está levando a política nos últimos tempos, parece que o eh, que non existe ou se carece bastante é eh, de diálogo, de facer política poñendo o pabellón auditivo, mirando os ollos e, eh, sobre todo, falando de forma sosegada. E non somos desa clase de política, non de falar, acordar, sobre todo, tendo en conta, sempre como primeira referencia, a veciñanza. Non? Aludía vostede a, a ese feito que se produciu nas últimas eleccións e, como ben dicía, non é o máis habitual que unha forza que irrumpe nova, uh -huh. como foi Compostela Aberta, pues conseguira directamente a alcaldía. Uh -huh. mm, vostede, como, como viviu ese momento? E, como decía, cree que iso é, é raro que se volva a repetir sí, ou moi complicado? Creo que é complicado que se volva a dar. Ademais, agora mesmo acontece algo que é unha percepción, polo tanto, o xitivo uh -huh. non ten porque compartir que me escoite, pero seguro que move polo menos a reflexión. Eh, naquela altura, con postela aberta soubo despertar a esperanza e ilusión de moita xente, non? E a xente, a xente de Santiago estaba ávida desa ilusión, desa esperanza, non? Porque viña de catro anos moi atrapallados, tres alcaldes, a sombra da corrupción e das corruptelas por toda parte, non? E claro, eles souberon avivar a esperanza e a ilusión a partir daquel momento, non? tamén é certo que o PSOE estaba nun momento moi baixo, o bloque pois pues, non, non era quen de recuperarse, e, bueno, souberon beber daquelas fontes e aproveitar o momento, e insisto na idea de que foron capaces de despertar esa esperanza e esa ilusión. Acontece que a día de hoxe, cando un mata a esperanza, é moi difícil re reavivarla, non? Pensemos en calquera faceta da vida no que eso acontece, non? Que abres un negocio e te e vai abaixo, ter o ánimo suficiente para volver a, a remontalo ou nunha relación de amizade ou de parella, cando a esperanza se mata, cando a ilusión morre, é moi complicado volver a, a reaviválo, non? E creo que Compostela Aberta está nese punto ahora mismo, que ergueu a esperanza e ilusión de moita xente, e é complicado. E é complicado non só para eles, senón para os que queremos traer un discurso anovador ao conxunto da corporación. Uh -huh. Bueno, entón, vostedes van de alguna maneira, igual que, eh, que nos comentaba que Compostela Berta aproveitou aquela situación, aquelas circunstancias, vostedes tamén aproveitarían neste caso estas circunstancias que vostedes consideran que igual Compostela Berta non está en ese momento álxido, digamos. Non so que levamos facendo desde hai xa bastante tempo, desde hai prácticamente casi, casi dos anos, pois é ir falando co, coas distintas entidades, coa veciñanza, bebendo das fontes que son en sí mesmos dando a coñecer as problemáticas, as demandas que podan ter e ao mesmo tempo se trasfiren tamén a solución. A xente que vive un problema, por real xeral, tamén coñece por onde ten que ir a solución e se a solución non está moi aquelada, pois ti logo xa sempre podes ver o xeito de encauzar esa solución por onde eles te indican. Noso que queremos é facer un discurso propositivo, sen andar en liortas, nos non andamos eh, nos insultos nas redes sociais que se poden ver últimamente nesta mesma campaña, nos queremos ser xente con un discurso en positivo. E entón, o que estamos facendo é limitándonos a facer propostas. Non? A xente que nos coñece, que nos vai escoitando, que vai vendo as nosas propostas, pois ve que son as boas propostas, basicamente porque son deles, son desa xente que nos escoita. Non? Eh, en ese sentido, pois nos tampouco nos metemos en moitas, en moitas leas. Pues imos con esas propostas tamén para coñecer, sería moi extenso claro. eh analizar un, todo un programa electoral, no. pero vostede que que proposta presentaría? Cal sería a proposta estrela de Compromiso por Galicia? Bueno, propostas estrelas eh teríamos varias, ¿no? Quizás na que estamos eh, facendo máis énfase eh in, intentar salda, saldar a débida histórica que este concello ten co seu rural. Non é a única proposta, evidentemente, e hai outras propostas que tamén son moi importantes pero desde que non hai memoria xa, pois eh, o rural de Santiago estivo bastante abandonado da man de Deus. Non? Eh, o so que pretendemos é eh, que esas 11.000 persoas que en Santiago viven sen abastecemento ou sen saneamento ou sen ninguna das dúas cousas, vexan que poden vivir na capital de Galicia tendo auga e tendo sumidoiros, por exemplo que é unha vergoña que isto non este saldado, ou que se podan recuperar as beiravías na zona do ámbito rural, ou que poda haber unha concellaría do ámbito rural que xa moito máis que facer obras, que xa tamén, pois, que implemente líneas de actuación eh, económica e empresarial para a recuperación do rural, non? E, en definitiva, armonizar tamén o consto da cidade. Enlazo isto, tamén, bueno, non só o carro recollido de lixo e o programa de transporte eh, que teñen no rural, senón enlazo isto con algo que ven como se no, si estivera deseñado por algún poder oculto. ¿no? O norte de Santiago vive nunhas condicións de demanda de infraestructuras moito maior que o do sur. No sur pídense máis servizos, no norte pídense máis infraestructuras e tamén servizos, evidentemente. E isto que ocorre no casco urbano tamén acontece, expresado de outra maneira, no ámbito rural. Non? preocupame, esa diferencia norte-sur que se comeza a ver con contundencia no consulto de Santiago porque creo que temos recursos suficientes como para armonizar, como para que se poda vivir en pé de igualdade, independentemente de cal o territorio de Santiago no? pues Igual que falamos co rural, por ir tamén facendo unha, unha visión de do que pretende Compromiso por Galicia e Teñen algún plan específico pro que o casco histórico e o ensanche esas dúas sí. partes diferenciadas sí. da da nosa cidade. Antes que se me esqueceu comentarche sí, uh -huh. porque creo que pode ser de interese para o 20, ou a persoa que este a escutar o, o programa, é que nós mm, o que propoñemos que se si nos incorporamos uh -huh. ao pleno, calquera forza política que requira de nós para formar goberno terá que falar primeiro coas entidades do rural. Uh -huh dar o visto prace o pacto do rural e entón comenzaríamos a negociarnos. Isto creo que é eh, merecente de, de ser eh, dito porque ademais creo que pode tamén dar lugar a unha perspectiva digamos estratégica do voto porque creo que en este caso un único concelleiro ou dous poderían ser máis relevantes que un número voluminoso de concelleiros de outro partido que ao mellor non vai ter esa capacidade de condicionar a acción do goberno. No tocante o casco histórico bueno, vou intentar falar del sin repetir o mantra de parque temático porque todo mundo fala de parque temático mm. e non me gusta mencionalo así non vai a ser o demo que termina por convertirse en realidade pero o casco histórico que é un lugar espectacular para visitar debe serlo tamén para vivir aparte que hai un problema moi asemellado entre o rural de Santiago e o casco histórico e é que os dous están vivindo unha pequena crise demográfica unha despobamento un e avallantamento da poboación mm. e hai que revitalizarlo <coughs> En, para iso, nos, tamén, aparte de propoñer unha revisión do plan especial do casco histórico, o que propoñemos é eh, eh, un plan específico de vivenda para a, a zona histórica. Non? E cale, eh, nos queremos falar cos propietarios dos bens inmobles que non están ocupados en, eh, no conxunto do casco histórico, queremos falar con esos propietarios e actuar eh, para que eles nos cedan en precario os seus inmobles, que a administración local rehabilite esas vivendas, a 25, 35 ou 50 anos e que nos opoñamos en lugar para aquelas persoas pois que ao mellor agora mesmo non teñen as rendas suficientes como para poder incorporarse a vivir nunha zona cara. Non? Uh -huh. E deste modo pois contribuímos tamén a revitalizar, a facer que a xente máis moza volva para ali. Tamén queremos propoñer que o bello centro da Seguridade Social que está ali por a uh -huh. pois sí. o que propoñemos é convertilo nun lugar donde se acumulen todas as mercadorías que hai para distribución de produtos da zona histórica e logo, pois, a través dun vehículo eléctrico, se podan repartir de novo. Dese de modo, creemos que contribuiríamos a resolver un problema de eh, botellamento ou de presencia excesiva de vehículos naquela zona. E, desde logo, temos unha proposta de revitalización do comercio local que pasaría tamén, efectivamente, pois por eh, falar cos agentes implicados e que eso permita, pois, a través de algúnas líneas de financiamento, que os comercios tamén e recobren vida na zona, non? Pois pues enlazo xa co ensanche, porque tamén no ensanche hai moito comercio, sí. aí temos varias asociacións de comerciantes sí, sí. que levan tamén anos eh, preocupados por como funciona este sector, tamén coa aparición de sí. grandes áreas comerciais, sí. non sei se teñen tamén algunha idea específica para eles e pro ensanche en xeral, sí. pro seu desenvolvemento. E que ademais, antes falaba que o avellentamento e o problema demográfico do rural facíase patente tamén no casco histórico. Uh -huh. Pois un problema que é no casco histórico, que é a desertización de locais comerciais, agora xa está trasladado ao, ensanche. Non? Uh -huh. Entón, evidentemente, temos que facer unha actuación eh, necesaria en esa zona e, desde logo, xa saben bastante as distintas entidades asociativas que hai na zona sobre como revitalizar o, o comercio ali. Non? E basta simplemente con escuitalos para que iso se poda facer hai outra débeda histórica, neste caso, co ensanche que compre saldada, no? que é a ausencia de equipamentos públicos. Eh, ti quedas o centro sociocultural do Ensanche e se mapuras o centro médico de Concepción Arenal e eh, non hai nada no Ensanche no? nos queremos aproveitar pois, o solar de Pleteiro para satisfacer esa débeda a, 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 celebramos a rebaixa da edificabilidade de 24.000 a 19.000 metros cuadrados pero que tamén é verdade que é un lugar magnífico para facer, como nos propoñemos, un centro de día para as persoas maiores, que é un barrio que tamén a xente se vai avallentando e é necesario que haxa un lugar onde se podan reunir e podan ser atendidos debidamente, que se concilie con un centro de educación infantil, xa foi no seu momento o Colexio Peleteiro, tivo un espazo dedicado á educación infantil, que ao mesmo tempo teña un contentor para actividade cultural, compre recordar que o concerto que organizou a Asociación veciña Arraigame eh, con Amancio Prada tivo que celebrarse na igrexa de San Fernando porque non hai outro lugar en todo o ensanche non? e dende logo tamén que ninguén se escape que na parte de abaixo do Colegio Pleteiro hai un espacio inmenso, a bella bombonera, non? O, o bello pabellón de deportes. Ali podese facer un aparcadoiro, non? donde polo menos 400 plazas para residentes podría haber. E nos queremos destinar entre o 30 e o 40% da edificabilidade a vivenda protegida. mhm uh -huh pois un un plan destacado tamén no no seu programa, non me quero estender moito para que a xente tampouco Xofa, se, weu, se acabe preocupes. desconectando, pero si que lle preguntar por unha cuestión que son as políticas sociais, porque mm. hoxendía temos unha problemática eu creo que en todas as cidades, cada vez hai máis xente en en estado de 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 pobreza, uh -huh. xa sabe vostede os problemas que houve sobre todo no casco histórico, con sí. persoas sen fogar que están a vivir na rúa, non sei tamén eh que que propoñerían vostedes, porque ademais é un tema complicado, de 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 tratar, de abordar e de solucionar. Sí, e ademais eh nos últimos tempos eh, vimos como se foi incrementando a dotación económica para a área do social, pero que realmente unha boa parte dese investimento foi para a actividade administrativa persoal non tiu, non revertiu directamente nas persoas afectadas. Non? Son consciente de que é necesario que haxa personal para atender eh, as persoas que están en risco de exclusión social, pero non menos certo é que hai que implementar políticas activas neste sentido. De Daí, pois, dispoñer, por exemplo, dun albergue para as persoas sen teito sigue sendo unha debe pendente do, do Concello. A necesidade tamén de que haxa non só políticas eh, desti, dedicadas á concienciación en violencia de xénero, non? Eh, senón que tamén haxa un vivendas tuteladas para as persoas vítimas de violencia de xénero, tamén é importante que eh, teñamos dese tipo de recurso no Concello, non? Como por non falar tamén por exemplo, do que sería calquer tipo de política vinculada á pobreza. Non? Eh, a rede galega contra a pobreza ten denunciado máis dunha ocasión que ningún dos grandes concellos galegos eh, ten un vestimento suficiente por persoa para combatir a pobreza e compre pensar que o nivel de pobreza relativa incrementouse como consecuencia da crise. Non? Se non o so que queremos facer é políticas que non se centren no mantra do proxecto de cidades, non de propostas para as vidas das persoas, que é o que a política social ten que estar presente, é o que si sí é certo é que toda a política que se precie debe ser social, non? Por non falar tamén de políticas dirixidas á infancia e adolescencia, non? Uh -huh. Bueno, para ir rematando, voulle facer unha pregunta porque hai como unha certa sensación, uh -huh. ou eu percibo a na rúa, eh, teño feito moitas enquisas relacionadas uh -huh. coas eleccións E hai certa sensación, campaña tras campaña, eleccións tras eleccións, de que os políticos, vou non decir así, sí. que falan moito e logo non fan o que cumpren. É un pouco a sensación mm. que hai na, na poboación. Entón, eu pregunto, e de todo o que vostede nos acaba de contar e expoñer aquí, é viable todo o que acaba de, de expoñer ou é algo que sobre o papel parece bonito e logo non se pode facer? É viable. Ten as súas dificultades, evidentemente. É viable. Eh, nos, por exemplo, decidimos nesta ocasión no canto de facer un mare magnum de uh -huh. propostas, facelas poucas, o sea, non moitas, e que se poidan levar, a cabo. se poden levar a cabo. E ainda así non están exentas dificultades. Por exemplo, uh -huh. dotar de abastecemento e a todo o rural de Santiago, na zona eh, do rural que estábamos falando antes, pois supón, temos calculado, entre 80 e 100 millóns de euros a 8, 12 anos. 100 millóns de euros é o orzamento anual que ten o Concello de Santiago. Uh -huh. O sea, que supón unha aposta moi forte, non? nos apostamos porque haxe unha concellalía que ademais pues, teña a dotación económica. Isto todo, pues, evidentemente, parte de aí. E ao mesmo tempo, queremos reducir o IBI a aquelas parcelas declaradas urbanas que están baixo ordenanza 6A, 6B e 11, pero que na práctica realidade son rurais. O sea, que aí tamén teríamos unha pequena dificultade que sería que se podería baixar un tanto os ingresos que estamos convencidos que poderemos recuperar en outros conceptos, ¿no? O de pleteiro aínda ten un pequeno pantano legal que resolver, ¿no? E do casco histórico creo que a dificultade estriba non tanto no que se poda facer que é efectivo, senón que haxa tamén diálogo e acordo coas distintas entidades asociativas que hai no barrio, por exemplo. Uh -huh. Pois, pues, exemplos eh, que quedan aí, claro. por iso, por, por achegarnos un pouco máis á cidadanía, non? Que sempre teñen esa, esa cuestión na mente de se si o que se está a dicir si realmente logo se pode facer uh -huh. realidade e agora sí que vou a rematar porque antes facía voste de referencia a que se algún partido quería pactar uh -huh. con vostedes, pois pues, tiñan esa condición do pacto do, do rural uh -huh. um, estarían dispostos en entón a facer algún tipo de pacto? Sí, primero, primero, con, que, ¿Con, quen negociarían? Nos, primeramente, queríamos que todos os partidos políticos que se van a incorporar ao Pleno, pois, antes de nada, tiveran asumido o pacto polo rural, coas asociacións do ámbito rural. E unha vez feito eso, nos nos a falar con aquelas que, evidentemente, haxe coincencia programática, e iso significa claramente, pois ir con forzas políticas que apostan pola polo avance social de Santiago e tamén por un discurso progresista. Uh -huh. Bueno, pois, pues, a buen entendedor. <laughs> Poucas palabras bastan. Eh, ata aquí, e agora si acuerdo, que saímos a rematar, xoan, un placer falar con vostede. Sorte para estas eleccións, igual que lle claro. a todos os seus compañeiros, sí. e, e que saia ben o que o que queda de campaña e que saia ben o ese día tamén. Moitas gracias, gracias. gracias. E a vostede tamén graciñas por atendernos. Vémonos aquí con máis candidatos á alcaldía de Santiago. Thank you